¡Posteiro! ¡Posteiro! ¡Qué vergüenza del miro! Esa mujer no sabe con quién trata. Esto no va a quedar así. ¡Podedes entregarle a reclamación a Josito! ¡Pues a qué les deis hecho escrito en la cara! Es que tengo papel higiénico. Tira que no te mueves hasta que no limpies esa alma pecadora. ¿Cómo? ¡Comendo! ¡Deixa a rapaza! ¡Se me da gana! ¡Sí! ¡Ay, Jesús bendito! ¿Qué fue? Estoy tratando de hacerles ver que no puedo estar peleando sus cosotros en tanto té. ¡Cállate, veña! ¡Cállate! ¡Marcha, va, nave! ¿Cómo? Es lo mejor, pues. ¡No! ¡Santi! ¡Deixa! ¡Suéltame que no respondo! Ahí deuye ben. Se fue un eu que lle zoupo, ¿o si no te acordas? Estigo che ben. Piadas por elas, pois. Vou facer que todo o peso da lei caia sobre esa Lurcia. ¡Fora das miñas terras! Iso sería recuar. ¡Pues recúa! ¡Recúa! Recapacita, sí, e non te oceques. Se queres guerra, vala ter. ¡Xa está, fui eu! Sindo, estás feito un cachimán. Pareces talmento das gasosas. ¿Qué? Sí, con esos brazos que parecen polas de carballo, este peito que parece tallado por un canteiro. Lidia, que puede entrar calquera aquí a collernos no hallo, ¿eh? ¿Qué? No somos marido y mujer. Pero ti perdiche lo sentidiño todo que tiñas. A ver, Sindo, si a Deus lle parece bien que fagamos uso de matrimonio para ter descendencia, ¿qué terán que decir los veciños? Pues que somos poco hixénicos fregándonos aquí diante da mercancía que está ao aire. Xa, eso sí, pero de estas horas non ven ninguén, mi rey. ¿Cómo que no? Boas. Hola. Hola, Amelia. Veño de reada, Levo todo o día facendo recados para don Horacio. Pois acouga un pouco, muller. Ai, que me dera, ainda teño que repartir a folla parroquial. Mira, deixo che o encargo das obleas. E de paso xa che as pago, iches. Ai, toma. Agarda, agarda, Amelia, que non che podo deixar as obleas ao mesmo prezo. A logo por aquí. É que, sindo a máis eu, estivemos falando e... Entre a crise e a subida do cereal, é que perdemos cartos, filla. Pois era o que nos faltaba. E logo, canto custan agora, se pode saber? Pois mira, agora a 1,75 a bolsa de 100. Como dixeches? E a 0,80 a unidade das grandes. Ai, Virxen Santa, pero isto é un roubo. Estes prezos están polas nubes, A muller así está máis preto do altísimo. Sí. Toma. Para min que isto de facer negocio coas formas non é de xente moi devota, E logo, os curas non cobran as misas. Sindo, dalle cartos demais. Polo costo, que ainda non estou afeito aos prezos novos. Chega coa crise que teño que andar mirando os cartos que lle das á xente. Pois non mirei ben as moedas. Pois fíxate, home, isto é un roubo, E penso dicirlle todo a don Horacio, oiches? Pois dillo, para que non o esqueza. Como a calquera outra cousa, a crise tamén lle afecta o sagrado misterio da Eucaristía. E Santo Antonio de Louredo xa vivíramos a nosa propia crise por culpa das formas. E agora, o problema parecía querer repetirse. Na vida pagamos as obleas tan caras. Nin cando lles dera aquela peste tan mal os cereais, lembrase, don Crisanto? Non me vou lembrar. Arruinaron toda a colleita. E ainda así saíannos máis baratas? É normal. A crise afectou-nos a todos, sobre todo os comerciantes, como Lidia Sindo. Non será para tanto.
Pues mira, así ya oyo, calculando todo ano, uns 700 euros a pico. Ay, Jesús. E logo que imos facer? Sí. É que, por se non se decatou, cada vez comunga máis xente na misa, eh? Ah, sí? Uh-huh. Ah, pois non me dera conta. Pois sí, sobre todo en Santo Antonio de Logredo e en Buña. E iso que en Buña non lle son de moita confesión, que digamos, xa me entendo. Amelia, iso non é cousa nosa, eh? Cada quen é responsable da súa conciencia. Ai, nada, nada. Xa vostede tanto lle ten que comunguen con rodas de muiño, pois morro o conto, xa está. Pero vostede que quere, Amelia? É que lle negue as confesións de Buña porque Lidia subiu os prezos e a vostede lle parece que confesan pouco. Non, iso non. O que faltaba? Pero se cadra se se administrase mellor. Perdón? A culpa é túa, porque con tanta novena todos os fregueses están en paz con Deus. É claro, así fartanse a comungar. O de vostede de verdade é increíble, nunca está contento, eh? Canto non é por unha cousa, é pola outra. Ai, pois se cadra, don Crisanto ten razón, eh? É que así non hai cartos que nos cheguen para pagar as formas. O que está claro é que cada vez me gusta máis cadrar as contas. Se cadra non escolle ben o momento de pintar a reitorara. Pois tarde piou. O que non me explico é por que non lle encargou a Miñato. Porque seguro que lle cobraba máis barato, mire. Miñato cada vez cobra máis caro e hai que recortar gastos, Amelia, recortar gastos. E podese saber en que? Pois nas candeas, por exemplo. Non se precisan tantas. Niso non. Non vou deixar a igrexa as escuras. Pois entón nas flores. Bah, niso tampouco. Ou queres xa sacar a virxe? Nos amaños da igrexa. Niso menos. Que queres, que nos caia o tellado na cabeza? Pois entón só quedan as obleas, porque algo teremos que facer. Mire, e por que non fala co bispo e lle pida axuda, eh? Non, xa deixou claro que en temas de cartos teríamos que amañar sós. A ver logo, o que pensas facer? Miria, cariño, que pasou? Xa sabía eu que non estaba preparada para ter un fillo. A esta o que lle guste facelos, non criálos. Non aman, xa te foi in vitro. Agora sonche todas moi cómodas. E aínda por riba temos que pagar nosas consecuencias de que non dea cuidado da filla. Con tanto choro a min non me sae nada de deitas. Ti non te preocupes, que isto arranxo eu nun santiamé. Maite! Sí? Aquí pagamos por unhas clases e temos dereito a que non las deas en condicións. Xa, só un momento, monxa. É que a nena non para de chorar, eu, claro. Xa non sei que facer. Pois, se non das cuidado da nena, terás que levala unha gardería, digo eu. Pois non temos a culpa de que quedases preñada. Xa, pero é que creo que non son capaz de separarme ainda dela, como é tan pequeniña. Muller, pero agora as garderías están cheas de xente profesional. Non tens que preocuparte de nada. Ti crees? Ai, non sei, A min deixala así cun descoñecido. Entrame unha cousa por aquí que... Shhh, cala, miña rula, cala. Prefiro deixala co cura. Que de misa sí, pero de nenos. Entre San Vicente de Castro. E logo que fai, don Horacio? Nada, estou revisando as obrias que gastamos na semana para ver se me equivoquei na estimación. Pero iso xa yo decía eu. Mire, en Buña en Castro 7, na de Tapeirán 5, 3 na de... Amelia, un momento, sabe de memoria cantas persoas comun en cada mesa? Non vou saber. Mire, en Buña, María da Revolta, a filla, que sempre vai con ela. É que, por certo, é unha rapaza moi xeitosa, eh? Sí. Pilocha, María, Jesús... Lucho, o de Pastora, e o fillo de Fidelito. Aí ten un 7. Falo dos fixos, eh? O fillo de quen? Diz que anai andaba con outros, pero para min, que lle tiñan envexa. Xa. E agora veña a cear, ande, que despois xa lle axudo a botar as contas. Veña, ande. Que? Oxe non se cea nesta casa? Nen que fose perder o tren. Ti xa podía ser algo máis puntual. A disciplina é algo moi importante nun cura. Perdoe, don Crisanto, pero estaba revisando as contas das parroquias. Xa topaches como reducir os gastos? Non, por desgraza, non. Xa estamos aforrando todo o que podemos. Así que non mañaches nada. E ainda por riba fixéchesme a gardar pola cea. Aquí teñen sopa. Para quentar os ánimos. Sopa? E logo non hai algo de carne ou pouco de peixe? E que problema ten a sopa?
Además, non sabe que hace ou non se pode abusar da comida. Abusar? Abusar a bichestida, miña paciencia. Pois é o que hai. Se non lle gusta, vai a petar outra porta. Bom. E a vostede que? Tamén lle parece pouca cousa a sopa? Non, a sopa está ben. O que pasa é que non teño moita fame. Pois ten que comer, eh? Que se non vai enfermar. E non estamos para gastar en médicos, eh? Por máis voltas que dou, non se me ocorre como pagar as obleas, cos novos prezos. Don Gracio, e por que non lle di a Lidia que lle bote máis auga a masa para que así renda máis? Ti pensas que a xente parva que non se vai decatar de todas esas cousas? Pois vostede non se decatou. Pois a min pareceme que a cousa non está tan mal como para ter que agardar xa xun. Pois o certo que sí. Non podemos facer fronte á suba de prezos de Lidia. Así que haberá que buscar un proveedor máis barato. Vai haber treboada. Ai, nunca vira don Horacio tan preocupado. Anda encollido como se levase un peso no lombo. Eu que culpa teño? Eu tamén pago polas clases de Maite desde que tivo a nena duran menos. Muller, ben podía sacrificarte un pouco, mira que é para a igrexia. As obleas, faguas por devoción, Amelia, senón onde vai que lle tiña subido o prezo? E non lle podías botar un pouco de auga a masa para ver se rende máis? Pero ti pensas que eu fago como un obispado, que tiran cos recortes? Eu a masa aproveito ao máximo. Sí. Que faz aí, ó? Para quieto un pouco. É que pensei que saía un coñecido na tele. Pero que máis de coñecido noso, non? Hai que ter mala sorte, eh? Se me pode ir despedindo do taller. E todo por non poder traballar en Lure. A mí gustaría me ayudarte. Non sei, seguro que hai algo que podo facer. Non, Santi, moitas grazas. Ti xa fixeches abondo. É o meu problema, teño que resolver, eu. Sindo, aí che vai. A próxima tírame a cara, muller. Ainda por riba quererá a volta. Home, como está a cousa. Esta aperta para lavar. Non sería mellor mercar outro? Non, non, está algo gastada, pero aínda vale. Cada unha destas custa como mínimo 100 euros. E nos non os temos. Pois sí que está mala cousa. Le vai a Amelia, a ver se pode a mañala. Don Horacio. Que foi, Santiago? Eu quería pedirlle algo. Santi, de verdade, eh? Agora non é un momento para unha suba. Non, non. En que estivese sempre pedindo, eh? Vostede podría toparlle un traballo a Cecilia. Algo temporal, mentre non atopa outra cousa. Non sei. As cousas andan mal para todo o mundo. É complicado. Si, xa o sei, pero é que me quedou mal corpo despois do que pasou e gustaría me axudala. É iso algo que te honrarei o que poida. Grazas. Como a crise non pase pronto, incluso o mesmo terei que buscar outro traballo. Ainda lle está dando voltas a das hostias de Lidia, non? Si, si, estou pensando en dar a mesa con obleas máis pequenas. Como as que se usan para comuñón. Iso axudaría. Cada unha das máis grandes custa 80 céntimos. Eu dou 35 meses a semana. Así que ti verás. Imos probar. Ponte aí un pouco máis longe. Que, como ves? Como se acabase de gañar a liga. A mí tampouco me acaba de convencer. E se fai como nos pubs? Cobra con sumisión e o que non, queda escoitando música. Esa apunto xa para a próxima confesión, oiches? Sí. Don Horacio, son Maite. É que resulta que xe teño outra vez curso de olería. Non sei que facer con ella, porque claro, a pobre con tanto barullo na clase ponse a chorar e non para. Vostede podería quedar con ela? Sinto moito, Maite, hoxe é imposible. Estou tratando da mañá os asuntos da parroquia e ando bastante ocupado. Iria. Pasa que últimamente custanos bastante cadrar as contas. E o peor é que don Crisanto non quer reducir os gastos da parroquia. Para el, todo o necesario. Xa vai, meu amor, xa vai. En cambiar de proveedor para as obleas. O que pasa que tampouco quero ofender a Lidia. Ela tamén debe estar pasando seus apuros. Comentouche algo? Maite. Maite. Perdoe, don Horacio, pero é que se non lle cambio o cueiro no momento, ponselle o coto do colorado. Despois, claro, non para de chorar. Nada, é igual, dicíache que hoxe, que non podo cuidar da Iria.
Desde logo hai algunhas que moitos aires se dan por facer de a limpeza ou cura. Nen que así se aprendes a facer hostias. Xe, Amelia pasa tanto tempo na casa de don Horacio que igual lle aprendeu a facelas. Sindo, non fales do que non sabes, home, non fales do que non sabes. A ver se si pensas que don Horacio no tempo libre lle dá cursos de cociña. Se Amelia pensa que me pode ensinar a minga a facer obleas, vai a viada. Que? Que che parece, Sindo? Sindo, me deixa de xogar, que non estou para lerias. E o que dixen agora? Que che parecen? Oh, definas que son xa, nin se ven. Ah, moi ben. Daquela, prova superada. Don Horacio, podes? Sí, adiante, Amelia. Traeolle a prova das obleas. Desta Lidia superouse, digo yo eu, Tanto se nota a diferenza. Oh, non se vai notar. Obleas pata negra, finas como xamón. A casas pagamos o mesmo prezo. Colle unha, colle. Deu pasar moitísimo traballo facéndoas. Pois a verdade é que sí. Case se ve a través delas. Non, Horacio, aforraremos, Pero vai ter que dar a comuñón con pinzas. Non sei se boa idea facelas tan delegadas, Amelia. Non me gustaría que acabasen o chan por ser tan pouco consistentes. Entón non nos vai usar? Primeiro tenemos que probarlas como é debido. Miria, que teño que probar. Verá, a parroquia non pasa por un bom momento económico. Xa sabe que estamos en crise. E nos, Amelia e Maiseu, estamos buscando novas maneiras de reducir os gastos da igrexa. O que queremos, Elsiña, é que probes as novas obleas de Lidia. Desculpe, padre, pero é que non temos todavía. Pois é unha pena, pero non vai poder ser, porque xusto antes de vir para aquí comi unha orella de porco grande como un bocai e agora non podo comungar. Ai, Xesús, mullera, como comes iso destas horas? E a ti que te importa cando como eu, Amelia? Elsa, tranquila, non pasa nada, porque as obleas aínda están sen consagrar. Vostede está seguro? Sí, bastante seguro, sí. Non será antes que facía antes, Lidia, non? Ai, Elsiña, por favor. Non, Elsa, estas son moito máis finas e máis pequenas que as que usamos agora na misa. Mire que casa fogo cunha daquelas. Eso sei, pero iso non vai pasar agora, muller, non se preocupe. Estas son finas como o papel. Proba unha e xa verás, muller. Moi gordas non parecen e grandes tampouco. Ai, como van ser, muller? Non ves que levan a metade da masa? Que tal? De momento, ben. Ben se vía que non ías ter problemas. Xa, che, queres máis auga, Non me pasa para baixo. Señor, non se estará traguando outra vez? Non, home, non. Sí. Pero el señor non sabes que non se pode falar mentre se ve. Elsa, tranquila, por favor, non se poña nerviosa. A que me vai quedar aí pegada? Non, a pasta vai seguir desfacendo pouco a pouco, xa verá. E se lle dá un golpe no lombo, a ver se lle sai. Elsa, tranquila, Amelia estaba de broma, que sí, Amelia. E vostede? Por que non proba a meter un pouco os dedos para ver se la sacado? Seguro. Claro que sí, Elsa, fa a proba. A ver, muller, dalle, muller, dalle. Xa está. A mí non me pidan que probe outra cousa nunca máis na vida, Niñeto, fai o favor. Ai, te gafas aquí. Non sabes o traballo que me deu durmila. Le va chorando todo o día. Ai, e por que chora, miña princesinha?
Ay, por que chora esta cousiña bonitinha como é. Miñato, necesito que me fagas un favor. Que quedes con Iria porque eu hoxe teño a clase de lería. Con esta cousiña tan feituca, sí? Se non é moita molestia, ti xa sabes que eu... Pero é que hoxe non vai poder ser, Maite, porque hoxe teño que rematar un choio que é moi importante. Miñato, por favor, estou desesperada e non podo levar outra vez a nena a clase, por favor. Maite, xa sabes que eu por ti e por Irio que faga falta, pero é que se non remato ese choio hoxe, dañame no lito de buña. Nada, non te preocupes. Xa me amañarei. Pero non te poñas así, muller. Eu teño solución para o teu problema, espera. Mira, con isto podes deixar a Iria en calquera parte de Louredo e dar a clase mentre se escoitas. Miñato, que tiño unha nena nunha orquestra. Porque ti non queres. Veña, muller, faime caso. Isto funciona mellor que calquera deses trebellos que venden as tendas. E isto... Isto seguro que funciona. Funciona, claro que funciona. Se ti dis que funciona, pois... Funcionará. Vale. Veña, está ben, sí. Vale. ¡Miñato! ¡A nena! Podo pasar, Delmiro. É que necesito cambiarlle o cueiro a nena. Agora. Toma, anda. Sí. Pero... Sí, agora porque a natureza non espera. Pero... E que queres que faga eu, Pois, vaille cambiando o cue, que iría non morde. Non, non, Maite, faino ti que tes máis mal. Ai, a ver, espera un momentinho que coloco isto. Xa está. Así, as toalliñas, tres. Cariño, ala, ven con mamá, xa está. A nena con mamá vai, ui, así. Tranquiliña, que xa acaba mamá, agora mesmo. Isto non ten nada, Delmiro. Xa. Xa vai, xa vai, meu amor, xa vai, xa está. Toma, anda. Que fago con isto? Ay, Delmiro. Cabello, non me preguntar nada. Que cariño, que pasó? Marga! ¿Qué pasó? Marga! Que? Ah, tira isto no lixo. Ah! Que xa está limpiña, miña nena. Moi ben, toma. Pero... Pois isto xa está, Deixo xa aquí cueiros e a pomada para despois. Para despois de que? Para despois de que vai ser, Delmiro? Pois a nena necesita cambiarse outra vez, a que sí? Estás de broma, non, Maite? Non, Delmiro, é que agora teño clase de olería e claro, como non podo leválo conmigo, pois dixen, seguro que Delmiro, como na máis que unha hora, faime este favor. Pero Maite, é mellor faino ti que... Eu non teto nada de nenos. Ah, por iso, tranquilo, mira. Teño aquí o micrófono, Mira que micrófono. Deixo xo aquí, que se escoita, disque, desde todo Louredo, Que queres que lle dea un mitin? Non, mira, ti verás por aquí. Eu escoito... Deste outro lado, Adeus, meu amor. É pitiquito. Pasa del miro. Tenches fotos, as fotos. Si, sí, están ali, mira, ven. Ven comigo, mira. Che. Mira, Mao. Mars. Moito Mars. Che. Sí. Marga, a min que me contas? Para outra vez coño o cueiro a primeira. Ave María Purísima. Sen pecado concibida. Canto tempo hai que non confesas? É que eu non sei se quero confesar. E logo que ves aquí? Bota a partida. É que non podo confesar porque non estou arrepentida. Ui... Iso non soa nada cristián. A ver, veña, contame. Que é o que fixaches? É por mor das formas. É logo que lle pasa as formas. Don Horacio pediume que probara unha. Porque agora Lidia está facendo unhas máis pequeniñas e máis finas. E a mi pareceume ben. Para. Veña, anda, a ver. Que é o que realmente queres confesar? Que eu non quero comungar. Pero ti que dís?
Castillo de Jazabal. É que non quero comungar porque teño medo de me atraguar outra vez. Está ben. É comprensible que coñeses algo de medo. Pero de aí, a non querer recibir o corpo do noso señor... Don Crisanto, e se morro afogada na misa, voste de onde pensa que día? Quén? Eu. Porque como a forma está a medio a tragar, iría pro ceo ou iría pro limbo? Non, pro limbo non podo ir porque agora xa non existe. E pronto foron os que estaban no limbo, don Crisanto. Ai, señor, dame paciencia, dame paciencia. Que se morro afogada por comungar, Deus pensaría que foi un suicidio, don Crisanto. Ora, estive máis dunha hora confesando a Elsa pola túa culpa. Perdón? Pero como se te ocorre pedirlle precisamente a ela que probas obleas? Foi a que tivo problemas coas outras. A quen quería que lle pedise? Así nos lazo pelo. ¿E qué? Solucionarías algo, por lo menos. Son un poco finas, pero haciendo un pequeño esfuerzo, pienso que pueden funcionar. Casi se puede ver a través de ellas. Mira, estas no son mobleas, ni pan, ni nada. Se le dicen que eran un poco finas. ¿Un poco? Así no hay quien dé a comunión. O mejor si asmollamos un poco un viño. E non subirá o consumo. Estou facendo todo o que podo para solucionar os problemas, don Crisanto. Pois non abonda. Vas ter que buscar outra maneira de reducir gastos. Pois dígame cal, porque xa buscamos. E as obreas foi a única que lle pareceu ben. Pois... Nas candeas, por exemplo, non precisamos tantas. Non, iso non. Non podemos deixar a igrexa escuras. Pois logo nas flores. Niso tampouco, ou quere ya sacar a virxe. Nos abaños da igrexa. Niso aínda menos, ou quere que nos calla o teito en riba. Pa. Ti sabrá lo que fas, que para iso é no párroco. Pase. Agradezolle que me atenda aquí na casa, porque a igrexa sempre vou con Lidia, non sabe. Non se preocupe, non é ninguna molestia. Sente, por favor. Que é iso que tanto lle preocupa? Dame un pouco de apuro, sabe? Sin dúda. Mire, as relacións íntimas son algo natural nun matrimonio. E que queiran ter un fillo é do máis comprensible. Pero é que estou canso como un burro, don Horacio. É que é todo o día, dalle, dalle, dalle. Eu, cando casei con Lidia, sabía que era brava. É que tanta bravura. E non dá tregua. Tanto sexo, de arriba para baixo, está me pasando factura. Noites sin dormir, o esforzo... Sendo, por favor, afora os detalles. É que xa non vexo do Horacio. Xa nin coas lentes de ler. Empezou todo cos encrucillados e os sudocus que os fan cada vez máis pequenos. Pero agora pásame coa tele. E vostede pensa que é debido ao que me contou? É que todo empezou daquela. Os mareos, dores de cabeza. Pois eu creo que o mellor é que faga unha revisión na vista. Xa verá como non é nada grave. En canto colla mi nieto, vaimos. Isto non hai que no ature. Polo menos cando traía a nena, non nos deixaba xordas. Era unha niña bonita como un repollo. Pois aí iría o pai, porque Maite tampouco é tanta cousa. Moncha, ti sabías que Sindo estaba enfermo? Non, é logo que ten. Dis que lle confesou a don Horacio que estaba moi grave. E ti como sabes iso? Contou-mo Amelia. Eu non dixen que estaba grave. Dixen que estaba mal. Ten que estar fatal, digo cho eu. E logo porque pensas que Lidia non ven as clases. Pois se cadra anda moi ocupada facendo as hostias novas, muller. Mira que poñerse a facer as hostias estando sin niño mal. El cine, muller. O que lle pasa a Lidia que non quere que a vexan sufrir. Miña pobre.
Ten que estar pasando fatal. Na comunión de hoxe imos probar unhas obleas novas. Como algúns xa saben, a parroquia non está pasando por un bon momento económico, así que todos debemos facer un esforzo para superar a crise. Non é cuestión só de cartos, sino tamén de fe. E con estas obleas fai falta moita fe. E tamén lle quero mostrar o meu agradecemento público a Lidia por todas as molestias. Gracias. Que detalle, Lidia. Como mal que o tens que estar pasando co desinto. Que lle paso, meu sinto? Con nós non tens que disimular. Ai, moncha, podíamos ir dicir a don Horacio que dese unha misa pedindo por ele. É unha idea bárbara, chica. Cando antes me llore, non vai a ser que sinto non espera. Non, pero que lle paso, meu sinto? O corpo de Cristo. Tirarle va a ser para botar los espíritus, ¿no? Don Horacio no va a ser quien de comungar nunca más en la vida. Se verá como dentro de dos días no se lembra de lo que ya pasó. Es que cada vez que pienso en meter la forma en la boca, imagino que me queda aquí pegada y que no puedo respirar. Elsa, muy tranquila, por amor de Dios, usted respire fondo. O peor é que vou ir dereitinha para o inferno, porque por moito que confese, se non comungo, alá vai todo. A ver, iso non vai pasar. Deus sabe das súas boas intencións, aínda que non comungue. Non terá unha copiña para beber, non? Perdón? É que estou moi estresada, dona Susiñora, e eu viño calmo os nervios. Sinto, Elsa, eu só teño cálice, claro. Está reservado para a celebración das misas. Até as miñas ovelliñas notaron que algo me pasaba. Son moi sensibles. E mire, don Horacio, vostede non me podería cambiar as obleas polo viño. Moncha, que non me deixe escoitar. Estás me castigando por algo. Porque que eu lembre non fixen nada malos tres días. Seguro que merecías. Pero non se trata disso. Teño o corpo de Cristo pegado ao padal. O qué? Don Horacio cambiou as obleas e as novas son máis finas. Quedan pegadas e... non hai maneira de sacalas. Será para que as se ven expostas todo o tempo. Mira, se o sei non che conto. Pero de que te queixas, monxiña, si estás santificada todo o día? Ai. Fixo para forrar. O parecer a igrexa ten problemas de fondos e estas son máis baratas. Este cura eucarac. Damos unha hostia a cada unha. E ala, xa son eucarístico o resto da vida. Ai. Fixo con boa intención. Pero saca cos dedos. Ten miro, está consagrada. Pois a ver que xa sacou eu, total. Deus comigo xa non conta. Abre, anda, monchito. Para quieto. Vou probar con agua, a ver se se desfai. Señor, botame unha man para resolver este atranco. Se o das olías non funciona,
Non sei que máis podemos facer para forrar. Este é o año de Deus que quita os pecados do mundo. Felices os convidados, aceado o Señor. Señor, non son presente de que entres no teu fogar, na palabra tuya, que se está guardando por ese día. Que o corpo de Cristo me garde para a vida eterna. O sangue de Cristo me garde para a vida eterna. ¿Ninguén quere comungar? Verá, don Horacio, é que as formas novas son moi finas. Péganse o padal e despois non hai maneira de sacalas. É moito traballo do noso señor. E ainda por riba non sabemos se é pecado sacalas cos dedos. Nun caso como este non sería pecado, Elsa. Home, pecado non é, pero moi xénico tampouco. Se polo menos nos dese un poquinho de viño para axudar a baixalas. Eu xa te dixen, non me fixo caso ningún. Estar en paz con Deus requiere un sacrificio. Quizáis este sea un poquinho máis grande que de costume, pero seguro que o señor yo vai ter en conta quen comungue. Gracias, Amelia. A idea de facer rendel a masa tiven a eu. O corpo de Cristo. Amén. Desta superacheste. Xa non temos dificultades para chegar a fin de mes. Meu presente, fago favor. Que non estou de humor para as súas bromas. Estou falando en serio. Conseguiches que a xente non comungue. Así que xa non temos que gastar en gobleas. Problema resolto. Se non as van a usar, demos unhas poucas que xa non almorcei. O que che vou dar é unha boa lavazada como non care, Santiago. Santiago, podes saber que estás dicindo? O sea, porque repito, non se preocupen, eh. Que a unha misa non comungue. Vos che dar un coquete bo. Hoy sí que estamos en plan aforrador. Hola. Ei. Hola, Josito. Viña polo pan que encargou o alcalde. Ah, teño aquí. Tomar algo? Non, grazas, yo. Viño polo pan, non máis. Como queiras. Mira, Edelmiro non se equivocaría co pedido. Ah, por que o dis? É que hai pan por un rexemento. A mí non me preguntes que, desde o da pintada, as ordes damas ou por escrito ou con monosílabos. É algo de razón ten, eh? Mira que poñerlle mosteiro na porta da casa. Pero ti por esas cousas non te tens que preocupar, meu rexentiño, eh? Deixa os cacahuetes, a ver se te vas a tragoar cunha casca, sí? Trago hostia a todo o mundo. Eu ben caladiño que estou. Macho que se me mandou unha mensaxe a morte. Vai, tá. Veña, tá logo. Sindo. Ti atopaste ben? Doiche algo? Pois agora que o dis, tiña así unha molestia aquí nos cadrís, pero
Ai, horribles, Deus bendito. E iso poderás operar? Mirar operar, poderás mirar antes outra cousa, non? Claro que sí, claro que sí, que non hai que perder a esperanza. Lidia, a ti pasache algo? Non disimules, que xa saio da tua enfermidade. É como sabes, é como para fiarse da cura. Iso é o de menos. Quero que mo contes todo. Pois antes fun a consulta do... Tens que ingresar, non me digas máis. É que ingresar de que, muller? Teño que cambiar de anteollos. Co? E iso é todo? Tanta leria por unhas lentes. Pero son progresivas. Progresivas? E claro, se fuches no día te atenderon, fuches pola privada. Fun. Ah, moi ben, todo o mundo en crise e ti veña a gastar. Pero que pra a vista... Pra a vista, pra a vista, pro que hai que ver... Quierme deixar os manises, se quera. Calde. Aquí se trae o pan. Que vas facer unha comilona con o partido ou que? Raro, agora é o momento de posicionarse cando están refacendo as listas, eh? Dixe que sabes. Calde, dime algo, por favor. Se che dixen que o sentía, non me facas adoecer. Tarado do meu cuñado, que sentilo non serve de nada. Que deixo o pan enriba da mesa. Deixa, deixa que se escoitei. Como se poña a falar, cágome polas perniñas. Logo, que vas facer con tanto pan? Meterche polo cujosito. Primeiro unha barra, e así sucesivamente. Alcalde, quero que saibas que estou moi triste por tanto desprezo, pero que vou tratar de recuperar a tua confianza, oiches? Non se pode recuperar o que nunca se tivo. Agora, teño moitas cousas que facer, Josito, así que, se non che importa... Alcalde, alcalde, escoita, o de Bosteiro xe morreu. Non cho chaman nin en Tapeirán? Non mo chaman por diante, pero por detrás ven que mo chaman. Bah, se cadran algunhas casas as que che teñen manía, pero... Veña, fora daqui! Te quero ver diante! Sí. Marga, supera dunha vez o do cueiro e déxeme en paz. En Buña damos dúas misas diarias de luns a vendres, máis o sábado e domingo tres. Se comungan 10 persoas de media, fan 160 obleas pequenas, máis 16 grandes. Total... Tamén lle podemos dar maná do ceo. Ou multiplicar as formas, como o milagre do pan e dos peixes. Vai! Don Horacio, veño lle traer unha doazón do concello. Como sei que andan mal de suministración. Mira, que agradable visita. Pase, por favor. Onde... Onde quere que yo deixe? Si, que pasa aquí, lambón? Pois veño lle traer un pouco pan para que o repartan despois da misa. Así lembrarase dos bellos tempos, cando lle lo deu os apóstolos. Joder, ese que como mordo la lingua envenenaste. Lo que salto, por favor, home. Non lle entre no xogo, sente aí. Ay. Moitísimas gracias pola súa oferta, Delmiro, pero por tradición non usamos pan levedado nas cerimonias católicas. Só pan ácimo. Xa, pero déalles un bocadillo despois da misa, que coas hostias que dá aos seus clientes morren de fame, don Horacio. Vaiteme daqui, vaiteme daqui, Belcebú, que non tes corpo nin para balas. Padre... Señor cura. Amelia. Sí. Amelia, vos a ir. Delmiro trouxe un lote de pan e me lo repartí entre xente máis necesitada. O alcalde. Pois iso sí que é un bon milagre. Fixo por amor a Don Crisanto, non vai a pensar. A quen pensa que lle fará máis falta na vila?
Pois os de Raimunde ánllelo agradecer, que están todos no paro, sabe? E co resto, pois pode botar os animais. Bien, preferiría que fosen tres persoas. É que en Santo Antonio de Louredo non hai moita xente necesitada, grazas a Deus. Pois seguirei repartilo entre xente de outro concello, entón. Mire, don Horacio, o que ten que facer é descansar e tomar as cousas con máis tranquilidade. Que non, Amelia, temos problemas de cartos, que hai que resolver. Ai, que leria, agarde, agarde. Mire, que eu esteven pensando. Se facemos as obleas igual de gordas, pero máis pequeniñas, a ver se funciona. Sí, sí. Podería intentarse, sí. Pois o problema está en dicirlo a Lidia, que anda un pouco revirada desde que lle pedimos que as fixese máis finas. Falaré con ela, veña, adeus. Pois que teña sorte. Hola. Hola, don Horacio. Pues, hola. Que tal, Lidia? Quería falar do tema das obleas. Se é para que as faga máis finas, esquézao. Non me compensa o que lle saco para o traballo que me dan. Sei que lle estamos causando moitas molestias, pero non me llas por iso. De feito, o grosor debería ser como de antes. Entón, agora que quere? Pois, se pudese tratar de facelas un pouco máis pequenas. Pero vostede toleou. É de onde quere que saque o molde? Das chapas das gasosas. Pois sí. Moitas gracias, Delmiro. Iso podería valer, sí. O que digo, señor cura. Pero xa lle advirto que lle van quedar coa forma da chapa. Non protestes tanto, Lidia, que ti falo mesmo cos tapas. Que lle pasa ás miñas tapas? Pois que foron minguando, como esta ensalada rusa. Que ten? Todo pataca, eh? Nin rastro de maionesa. O de rusa quedou polo camiño. Se non che gusta, podo xa poñer a outro. Mire, don Horacio, non pensou en reducir a hostia que usa na misa? Porque a súa é máis grande, non? Sí, xa intentamos, pero non se distinguía ben desde lonxe. Ah, xa. Se cadra os seus fregueses pensaban que estaba co puño en alto. Calará a boca vos! Vostede non se preocupe, don Horacio, que vou ver o que podo facer. E ti? Come maionesa. Eu sei que para ti este é un problema menor, pero se seguimos así, mos quedarse en cartos. Eu xa non sei que facer. Se as obleas son grandes, xa en caras. Se son finas, péganse a padar. O ideal sería que fosen pequenas e gordas. Claro que tampouco moito, non vai a ser que alguén se atragoe con elas. Para ti era fácil, só tiñas 12 apóstolos. Perdón. Perdón, non quería dicir iso. Quero axudalo co seu problema, para que logo non diga que ninguén ven comunga. Confesarías? Si, sí, onde vai? O corpo de Cristo. Amén. Ti tá ben, miñato? A min teme dúas, como as rosquillas, que unha non dá pa nada. Iso non pode ser. Comungar é algo moi serio. O corpo de Cristo. O corpo de Cristo colle nesta cousiña tan pequeniña. Señor, que esperte dunha vez, que esperte dunha vez, que esperte dunha vez. Bons días, don Horacio. Sei que se che pegaron as habas. Ou é que estiveches cavilando nunha das túas ideas? Non pasei boa noite. Iso pasalle por darlle demasiadas voltas á cabeciña, sabe?
O mellor xa ten unha idea nova para as obleas. Facelas con formas animais ou... Deixo estar, don Crisanto. Ande, sente, don Horacio, que xa lle poño o almorzo. Sente, ande. Pois, Horacio, dis que vas facer as obleas máis pequenas. Pois xa podes ir avisando a xente para que veña como un gar de xeonllos e non se decaten. Eu que santo, de verdade, non teño ganas de discutir. Entre as obleas, as flores, o mantemento e as candeas, as contas non dan. Don Horacio fai o que pode, oiu? E vostede xa podía axudar un pouco tamén, eh? Tranquila, Amelia, que xa resolverá a Gandhi cunha das súas ideas luminosas. Ou senón, ben, podemos aforrar en luz. Perdón. Ás veces é como a un neno pequeno, eh? Quen, eu? Sí, sí, vostede. E ese non é o almorzo de don Horacio? E ti pensas que vai vir por ele? Pois antes de que se perda, deixame aproveitar a min, que non están os tempos para tirar comida. Entón, pensas que poderás facer? Home, fácil non vai ser. Hai unhas horiñas de traballo e vai levar. Claro, e canto crees que podería costar? Así a ollo, 100 euros. E vi aparte se que o quere. Pero ti nunca vais a sostén, miñato. Home, señor cura, se o cliente fose unha moza guapa, cas cousas postas no seu sitio, podría selle facer unha rebaixa, xa me entende? Pois imagina que son unha moza guapa. Home, teñas visto máis feas. Por ser procura, 20 euros, pero con Santi fala vostede. Todo feito. Moi bonito, aquí pasando ben e a min deixadesme tirada cando máis o necesito. Pero, Maite, que foi? Por que te pos así con nós? Ux, aquites! E non quero saber nada máis das túas trangalladas, eh? E iso ten as cousas no seu sitio, señor cura. E que camiñares? Bimbo, bimbo, bimbo. Hola, Amelia. Hola, Lidia. E don Horacio non está? Non. Saiu a facer un encargo, pero se queres deixarle algún recado, xa lle dou cando volva. É que... traía unha proba das novas obleas, máis pequenas, como falamos. Ah, ves? Que? Non che gustan? Si, muller, si. Pero xusto acaba de chamar dicindo que volvíamos ás obleas de sempre. Pero como que as de sempre? Si, muller, as que son igual que a estas, pero máis grandes. Vos pensades que non teño máis que facer que andar cociñando hostias? Lidia, muller, non te poñas así, que non fai falta. Como que non? E agora que me paga a min todas as que fixen? Ah, por iso non te preocupes, é que claro que xas pagamos, é, nos quedamos con todas as que fixeches. Faltaría máis, ah? Tanto cambiar de opinión, tanto cambiar de opinión, normal que non cheguen os cartos, eh? Santi, tócache. Bo. Pero que voces aí, home, dame... Carta na mesa presa. Tamén tides que puxache as lupas, non perdes unha, eh? Hai que estar atento. Con xeo xa tiña ganas de botar unha partida entre homes. O concello ten un ambiente demasiado feminino estes días. Por que dí? Porque Maite converteu o consistorio nunha gardería. E Josito anda doente, porque non lle falo. Se por min fose, cuidaba de Iria, pero... quedei co cura en que Maite precisaba espazo. Pois o corvo agora ten espazo na sancristía. Non ves que as hostias son máis pequenas? Castigoute Deus polo que dixaches. Desde últimas. Cuidado cos coras del miro que teñen a Deus da súa parte. Sinto vai limpar as lentes, a ver se ves algo, sí? Lidia, pon outra volta que págate bobe. Xa vai. Eu viño agora que vou facer unha chamada. Hola, Maite. Estaba te buscando. Hola, Cecilia. Hola. Como che vai, muller? Xa sei. Viñeches a apuntarte ao curso de olería. Non, non, que va. Vin traerche este agasallo de parte de Santi. Ai, non tiña por que molestarse, eh? A ver que... Ui. Xusto que me facía falta. Mira, ves? Sí. Ai, que bonito. Ves? E trae unha cámara que se activa cos movimentos da nena. Ai, pois a miña movese moito, eh? Vou ver que alcance ten. Non che importa quedar con Iria? Non. Ademais, vexo que vos levades ben, eh? Si, si.
Santi, mira que non fun capaz de pedirle que me contratase de canguro, eh. Sí, xa, pero que me dá moita vergonza. Non. Te dixote, Santi. Abur, abur, talo. Funciona. Sí, perfectamente. Cecilia, por que non me dixeches que necesitabas un traballo? Eu, se queres, podo contratarte de canguro. Seguro. Pero non o fagas obrigada, Non, obrigada non. Fago encantada. Moitas grazas, Maite. Da túa bondade recibimos este pan que é froito da terra e do traballo dos homes. Presentamos cho para que se nos converta no pan de vida. Dicimos de Xesús. Cales crees que tocarán o xino ancha? Vaite a saber. Este cura cambia de idea cada 5 minutos. Calquera día pon nos conquitos para como un cara. Para aqueles que teñan dúbidas, despois de todos estes días, no que Xanto e Manxeu decidimos que o mellor era volver ás obleas de sempre. Decidiríalo ti, que a mí non me pediches opinión ninguna. E como imos facer para pagalas? As obleas vanse mercar cos cartos que aforremos en candeas. Xa empezamos con trancalladas, don Aviso. Exacto. E iso vai ser posible grazas ao lampadario que fixeron Miñato e Santi. Pero nese lampadario caben unha chea de moedas. Ai, Santi, que bo rapaz es cando queres, eh? Miñato axudoume un pouco, pero facer fixeno eu case todo. Imos a botar unha moeda, mancha. Silencio, por favor, xa verán cando remate a misa. Pois a mí non me parece nada ben. Claro que non, porque en realidad a idea foi de don Crisanto. Ainda non lle agradecemos. Grazas, don Crisanto. Gracias. ¡Viva don Crisanto! ¡Viva! O lampadario será moi bonito. Pero agora, o que vende as candeas vai quedar a velas ver. Hai unha frase que me ven á cabeza cando me atopo en dificultades. Deus aperta, pero non afoga. Por sorte, neste caso, só necesitamos un pouco de inxenio. A solución, ás veces, ven do lugar máis inesperado. Ao final, todo rematou ben, grazas a Deus. E o lampadario. Ben, dilo ti. E que vos facer agora coas obleas pequenas de Lidia? Ah, pois, a verdade é que non o pensara. Por ese tema non se preocupen, que xa me ocupei eu, eh. Van as comer de aperitivo ata que arrematen todas. Nesta casa non se tira nada ao lixo, eh. Que non están uns tempos para iso. Veña, Ana. Hola, veño buscar a Iria. Hola, Cecilia. Mira, aquí tes o número do móvil meu. O de don Horacio, o de Miñato, só se necesitas. O do centro social, o de urxencias, o da policía, o do urbano, o personal, o dos bombeiros. Tranquila, tranquila, que Iria vai estar ben. Toma, anda. Ai, que gordocha. Home, gordocha non, eh? Que a nena está en percentiles. Onde dis que está? En percentiles. Ah. Diviches. A quen se lle ocorre deixar a nena con Cecilia? Máis mal é da nena, que a pobre non ten culpa de nada. Pero se non hai... Das cara estreñido, alcalde. Ui, daquela a cousa é grave. Digo tú eu. Galo. Está calado, xindo. Teño todo preparado. Veña, tiro dixe. En Josito que mandoneo que queira, pero comigo que teña cuidado. É que che dixo. Bailáns, analfabetos, e de morrer de San Pedro. Dalle, comunista, dalle, ti bota por fora. O último do último, vais a lo que ves asticando a charrinca cabeza. Menos mal que información é confidencial. Sí, home, sí. Ese te tira sorrio, imos todos detrás. ¡Ah! ¡Mateino del mira, mateino! Matalo ten que ser pecado mortal. A ver, que pasou? Eu non o vi. Seguro vos que non o vi. Está morto. Vai estar morto. Non contaba con que fose morrer. Pero morto... Como de morto? De que morreu? Estamos ante unha morte. Por asasinato. As miñas ovellas non mataron a ninguén. De momento estás entre os sospeitosos. A onde van con tanto misterio? A culpa vai ser de Maite. Xa teñen os resultados de autopsia. Para min que foron as ovellas de Elsa. A ver se respetamos.
É un cadaleito de ante. O culpable está aquí. Conféseme, padre, fago favor. Quen se foi da lingua? Estaba a desconfiar, non aguantei máis. Para min que se desafoga falando. Boas noites.